O 24 de maio terá lugar a cuarta andaina contra o cancro de Ribeira, organizada pola Xunta Local da Asociación Española contra o Cancro en colaboración co Concello. É unha andaina, que cambiou de data, que sempre se fora, as últimas 3 edicións sempre foran no mes de outubro, en outono, e agora temos aquí esta edición do 2025 no mes de maio. Animar a toda a poboación de Ribeira do Barbanza pois a acudir a esta andaina, porque é moi importante visibilizar a problemática do cancro, é moi importante tamén apoiar a Asociación contra o Cancro de Ribeira. Dende as 11 da mañá, as voluntarias da Asociación Española contra o Cancro instalarán un stand no Malecón de Ribeira, onde se poderán realizar as inscripcións de última hora e a compra de merchandising. Haberá tamén hinchables para os nenos e xa pola tarde unha exhibición de baile a cargo do colectivo Mimarte, previa á saída da andaina prevista para as 6 da tarde, que estará encabezada pola Asociación de Veciños de Carreira e Abraham Benítez, responsables de deseñar o itinerario. Como cada ano, a andaina servirá para homenaxear a veciños da localidade que son referentes en hábitos saudables. Serán este ano os deportistas Álex Vidal e Juan Ramón Millares. Álex Vidal porque abandona xa a súa carreira deportiva, porque xa ten unha idade e non pode seguir dedicándose ao deporte de alta competición. Para nós é un exemplo, un deportista olímpico, con moitos anos de dedicación e con un nivel representando a Ribeira polo mundo inteiro e sempre con uns resultados extraordinarios. E queremos tamén homenaxear a outro deportista ribeirense por todo o contrario. Queremos homenaxear a un dos máximos colaboradores que temos, que é Juan Ramón Millares, Juanra, porque con 38 anos tamén se coloca no deporte de alta competición, ademais nun mundial con 3 medallas de oro, e sobre todo destacar que Juanra é un dos deportistas máis polifacéticos que temos en Ribeira. O prezo das inscripcións é de 5 euros para adultos e 3 para nenos. Poden realizarse no local da entidade ou na web en marchacontraalcáncer.com.